Señoras e señores, son as 6:05 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Hoxe un pouquiño antes, polo tanto temos máis tempo para cociñar. E se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal, fatal, que desastre de persoas. Non pode ser, non pode ser. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que ademais queremos que nos contedes receitas, Porque están aí todas penduradas, pero queremos saber máis. Mandades receitas, porque despois podedes vir aquí ao programa a traelas e que as fagan dúas persoas maravillosas, además papádelas. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Viva, viva. Estaba dicindo que, claro, pídolle moito á xente que nos siga nas redes sociais, pero ao final tamén lles temos que pedir que nos manden receitas. Home, claro, e que veñan a vernos. E que veñan a vernos, porque ademais papas o que fai Xulio gratis. Pola cara. Que ás veces non sabes o que vai ser, pero pola cara. Entendes? É maravilloso. Pola túa cara. Pola miña cara. Sin embargo, fixadevos, se vos toca Estefanía Colmeiro, se vos toca esta beleza, esta maravilla, é todo... É todo increíble. É todo increíble. É todo increíble. É todo increíble, de verdade, o sea, sí. Pero é un programa de cociña, Que non? bonito. Xa, a vos, que vos gustaría cociñar? Quero dicir, si lle podedes pedir a alguén da casa Sí. unha receita, a xente que nos está mandando para cociñar aquí, que che gustaría cociñar a ti? A min gústame moito os pratos de culler. E é certo que gústame moito as favas, Ajá. guisos con favas mariñeiras. Favas mariñeiras, Sí, atención, gustaríame unha proposta dunhas favas mariñeiras. Eso tamén que o punto a xente da casa para mandar favas mariñeiras para Estefanía Colmeiro e para don Xulio Mato. Pois non sei. A min gustaríame comer as favas de pan. De verdad. Vale. De verdad, porque temo que maman por guisos. Pero non sei, igual... Unha sobremesa sei que non. Un guiso tampouco. A ti que che gustaría que A se mí, cociñara? un arroz con bogavante. Bueno, pois o arroz témolo por Arroz aí. con O arroz bogavante, témolo en serio, por en aí. serio. Sí. Sí. Pero facelo ti. No, que mo fagas ti. Ti, que farías ti? No, que quero é que mo fagas ti. Que Eu faría? fagocho, pero ti que... Entón ti a min que me farías? Un espaguetis con ketchup. Con ketchup. Sí. Joder. Pero farías a salsa de ketchup. Faría no ketchup. No, o ketchup, nin Un ketchup casero, nada. caseiro. O ketchup que Dese, fixo, así, o ketchup ketchup. que fixo Ketchup. Begoña non, que estaba moi bo. O ketchup máis barato do súper, que este a data de caducidade máis próxima, ese é o que che botaría a ti nos espaguetis. E botarías Pois algunha non che vou dicir o lubricante, che vou botar... A la veña, mira, vamos cociñar porque seguro que a xente de casa está dicindo, pero de que fale esta xente? Pois a ver que cociñamos hoxe, a ver que nos trae Mercedes de Pontedeume. Ola, chamome Mercedes e veño de Andrade, dunha parroquia no concello de Pontedeume. Eu como fago as luras é da seguinte maneira. Primeiro limpamos as luras, cortamos as cebolas, unha cazola con aceite, botamos a cebola ben picadiña, un pouco de sal, sofreímola hasta que esteña doradiña. Cortamos as luras en aros, en unha tixola con aceite salteámola cun pouquiño de sal. Facemos o mismo cos piñós, e despois engadimos as luras e os piñós na cazola onde tiñamos a cebola xa picada, botamos tamén as uvas pasas e botamos un vasiño de viño blanco e un vasiño pequeno de auga. Deixámolas facer a lume lento, acompañalas de patata cocida ou de arroz cocido, un bico. Luras enceboladas, Atención. Está moi guai. A mí encántame. É que Encántame de verdade, que parece que decimos que nos encanta todo. No, para min as pero luras- de verdade que sí. Vos non coñecedes esa canción, esa dos heredeiros de Iscallelura, my friend, Iscallelura, meu rei, Iscallelura, Vos sí. Iscallelura, hey. Muy bien, muy bien. Veña. Tomache a medicación. Hoxe creo que me quedou. Se te chaman da Olympus. Vame chamar, Por favor, Ou da Por Panorama, favor. pero- 664-483419. Se queredes que acuda á vosa verbena, chamade ao Voltas co Prato e Fran Cañotas, poderá estar na vosa verbena cantando Iscallelura ou que queirades. Mira, Iscallelura, meu rei, Iscallelura, meu ben, Iscallelura, hey. Somos un equipazo, Sí, dáseche ben, Sí, bueno, maravilla. A ver, que ides facer, Xulio? Pois mira, luras enceboladas. Bueno, Sí, pero con moita cebola, con moitísima cebola. Eu vou utilizar para 600 gramos que haberá aquí de luras, vou utilizar 4 cebolas. eso é moitísimo. Home, ela utilizaba para un kilo 2. Non sei se estiveches atento á Sí, receta. pero non, estou che preguntando, ti. Sí, son bastantes, pero a mí gustame que teñan moita Moita cebola. cebola. Tamén é verdad que a cebola
Tamén sí que é certo que merma. Cando vas encebolando... Chamou a atención que lle bota as pasas e os piñós. Eso sí que nunca Eso vira, foi ¿ves? curioso, eh? Ti non lle vas botar. No, porque non sabía que eu botaba ela, senón eu era hostillo. E a nosa queridísima Estefanía? Eu vou facer un guisiño así similar ao de Xulio. Vou usar cebola, pero tamén vou usar pemento e tomate. O sea, vai ser, non van ser ceboladas de todo. Claro, vai ser unha base boa de cebola, pero tamén vai a levar máis verduriñas. Van ser cuas enceboladas. Pois, señoras e señores, cociñamos luras enceboladas e guisiño de luras no Voltas co Prato. Marchamos con Don Xulio Luras Mato. Veña. Ai, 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 Bueno, pues ai. mira, para facer as luras vamos a empezar cas luras. Son preciosas as luras, eh? Sí, son moi bonitas. Quero dicir, é un bicho moi bonito. É un bicho bonito, porque hai xente que di, pero é que velas cando as ves nadar aí. Sí, además son moi graciosas cando nadan. Sí, son como marcianiños, non? Sí, Non sei. dan chance de xogar un videoxogo aquí. Verdad, o de matar Space Invaders, o de matar marcianiños. Bueno, pues mira, ti sigue con marcianiños e eu vou facendo isto, vale? Veña, a ver, nos fai os marcianiños. O primeiro, poñemos un poquinho de aceite nunha pota. Ajá. Un pouquiño, ves que non, ni siquiera Nin chega a cubre cubrir o o cu. cu. Sí. Vale. E vamos a esperar que este ben quente. E mentras quece, vou ir quitando as aletas, que xa sabes que lle leva un poquinho máis cocer por outras veces que o dixemos. Sí. Vamos a separar, vamos a guardar, nas vamos a utilizar, ou se utilizaremos para outro día, vale? Para un arroz ou para calquera cousa. O que podes facer cas aletas é conxelalas, non? Tamén, sí. Podemos conxelar así en cru ou facerlle un guisiño e conxelar o guisiño. Vale. Vale, vamos cortando así en aros finiños. Moi finos, está los facendo. Sí, porque queremos que queden tenros. Entón, como temos o tempo que temos, na casa podémoslo facer así, ou máis gruesos, ou como queramos. Que é esa parte? Porque agora aí cando estabas cortando, ao final de toda a cabeza sale como unha viscosidade, eso que é? Sí, pois eso é algo que vai ca vaina, pero non sei exactamente, é parte dos intestinos ou do estómago ou do interior. Pero eso todo cómese, porque eso dalle moi bo sabor. Sí, non lle fai, esta aquí que dis. Sí, eso. Non lle fai mal. Pois é unha glándula que terá, non sei, non son... Non eres experto cefalólogo. Non son biólogo de cefalópodo. Biólogo marino. Biólogo marino. Son comedor de cefalópodo, que me gusta moito. É regular. É regular. É regular. Como vai eso? Fumega ou non? Está pronto Ainda empeza a fumegar? Ainda está aí. Pero vou aproveitar para decirlle á xente da casa que nos chame ao Voltas co Prato. 664-4834-9 é o teléfono do programa, por favor, chamade, que queremos saber que receitas facedes de luras. E recordade que estamos a xoves e hai 50 euros dunha vez e 50 doutro no Voltas co Prato. Aquí tedes as luras de Don Xulio Mato, Que maravilla. Maravilla de lura, mira. Mira como fumea, ves? Isto xa empeza a fumear. Entón, pois vámoslo facer en dúas tandadas. Para que? Para que a auga non nos quite a potencia de calor da pota. Vamos a hablar. Entón vamos a facer en dúas veces. Vamos a ver. Cuidado que salta, Salta. Xa estamos manchando o plató. Hai que manchar un pouco, Como lle gusta manchar o plató. Vamos a deixar que duren un pouco, ves, como xa empeza a manchar o fondo da pota. Sí, cando manchan. Cando manchan, e o que queremos é que manche e que dore. Vamos a botar. O sea, mira, pobre cámara, deixamos a cámara que non se veía nada, pobre. Digo que se move moitísimo, verdad? Sí, ves? En plan, Sí, pero mira como empezan a dourar xa, douran enseguida, Sí, rapidísimo. Para que se vexa. Vale. Entón, simplemente o que vamos a facer é marcalas, sacalas de aquí e aí onde imos traballar a nosa cebola, vale? Oigan, pois marchamos con Estefanía Colmeira a ver que está facendo, porque non a fun nin saudar e vaime botar de menos. E non sabes canto. Hola, Estefanía. Hola, Que querido. tal, como estás? Moi ben. Díxome querido. Xa queda guardado no meu corazón para toda a vida, Aí nun rinconciño, Aí, no máis profundo. no máis profundo. Bueno, no escuro, no meu corazón. Fixadevos cantas cebola ten esta muller tamén, ten cebola por unha banda nunha pota e despois no cazo grande, no fondiño tamén cebola. cebola, porque mira, esta cebola do cazo grande é para facer as luras. Uso tamén unha ceboliña tenra, Sí. porque é moito máis suave. E gústame máis ese sabor da cebola tenra. Ti sabes cal era a receita, non? Sí. Quer dicir, sabes que a receita era facer luras, non cebolas. Sí, pero son luras enceboladas, non te esquenzas deso. Bueno, pero ti non vas facer luras enceboladas. Bueno, porque leva pemento e leva tomate, entonces podemos chamar guiso de luras. Bueno, se o fai Mercedes ter que ir detrás, non? Dice Mercedes que te tires por unha ponte e vas de unha ponte detrás. Mellor tírate ti. E deixame a min aquí cociñando as luras. luras. No, se Mercedes llevo... No, por favor. Tens que exprimir un pouco o cerebro. Entendes, Estefanía? Pero para eso te temos a ti. Tamén tens razón.
Bueno, É a cabeza pensante, que aí manda truco, tienes a cabeza pensante, efectivamente. Sí. A ver, Explícoche. E Cóntame. neste caciño máis pequeno, Sí. teño, vou facer un arroz pilaf. Para o arroz pilaf, vale, explícame, sí, porque Sí. eu... Pilaf. Aceite, Ajá, cebola, aceite, cebola. refogamos, Refogamos. arroz, Aceite, cebola, refogamos, botamos o arroz así, sí, vale? loureiro, Loureiro. refogamos e agora mollamos con viño branco. Oh! Pilaf era un malo de Dragon Ball, sabías? Sí. Era un malo de Dragon Ball, Pilaf, non é coña. Como? Sí, non é broma, os que medramos coa televisión de Galicia, Joder, medramos co Xabar incluso, sabemos que Pilaf era un malo de Dragon Ball. Bueno, chegou o momento de que veña a nosa convidada do día de hoxe, a ver que lle parece o que estamos tratando de facer aquí, a Mercedes de Pontedeume. Un aplauso para ela. Hola, Mercedes. Hola, boa tarde. Benvida. Bueno, Mercedes xa estivo aquí, eh? Sí. É a segunda vez que ves. Son de Andrade. Eres de? De Andrade. Ah, é verdad. Recalquei no moito da outra vez, sigues con Pontedeume. Perdón, Mercedes. Perdón a toda a xente de Andrade. Perdón, Galicia, por confundirme. A aldea parroquia de Andrade, No Concello de Pontedeume. no Concello de Pontedeume, Moi ben, está ben representada por Mercedes. efectivamente. Vamos ver o que fai Estefanía. Veña, vente por aquí. Bueno, Mercedes, propoñíanos unhas luras enceboladas. Non, bótate para diante. Vale. Aí está. Ela vai facer algo un pouquiño distinto. Un guisiño, non? Boa tarde, Mercedes. Hola. Eu vou facer unhas luras, tamén van a levar cebola, pero bueno, aparte da cebola, botolle tamén pemento verde, e tomate concentrado. Ah, sí. E loureiro, Sí, Que ben. para darlle máis saboriño, sí. con estas verduriñas. Eu, bueno, na que suelo facer, engado algo doce, porque a min gustame moito o sabor. Gusta chu... O doce, o contraste de sabores. Como a piña na pizza. Vale, claro, moi ben, moi ben. Entón, pois por eso. Engades yo así. Sí. Vale. Que maravilla. Que E maravilla. vounas acompañar con un arroz pilaf. O arroz pilaf que me estabas contando antes, Coñécese vai por a pasos, receita. non? Bueno, Nunca por oíra. pasos. Os pasos son os seguintes. Primeiro, hai que refogar cebola, así cortadiña en dadiños finos. Unha vez que está refogadiña, engadimos o arroz, refogámolo tamén, mollamos con un pouco de viño branco, deixamos que se evapore o alcohol e xa lle engadimos o caldo. E aí xa a cocción de cada arroz, pois dependendo do tipo de arroz Sí, que usemos, sí. pois máis cocción, o sea, a que marque o fabricante. Que ten de distinto o arroz pilaf do normal, do bomba? Dun arroz- Ou da forma de facelo en branco, por exemplo? Claro, pois en este caso que leva unha base de verdura que é a cebola, Vale. que leva viño e na erva que leva o loureiro, poderíamos botar tomillo, E romero. chupa moito o sabor. O sea, os aromas o arroz chupa moito os aromas dos ingredientes que lle botas. Claro, nótaselle. Non é como un arroz blanco, o viño ao final vai deixar uns matices. As ervas sempre van a aromatizar, pois se lle botas tomillo, romeu, Es que estou moi loureiro. atento, eh? Sí, vexo que Vamos con Xulio, veña. te estás Xulio, aplicando. Hola, tú Mercedes. aprendendo. Hola, Xulio Xulio. está de especialista ceboleiro. Estou facendo unhas luras enceboladas, Mercedes, igual ben. que a túa receita, pero un pouco menos exótica, porque non ten pasas nin piñós. Bueno, Pero bueno, pero vexo que tes tomate. Magua non sabelo pa... Entón, mira, o que fixen foi marcar os primeiros Sí. as luras na pota e agora a cebola o que fago, ves, levantar todo nesta mesma pota, fixéchelo algunha levantar. vez, verdad? Claro, é desglasar. Claro, Claro, así non perdemos nada do sabor Moi da ben. lura. claro. E aquí Estos son os teño unha pequenos pataca... trucos do programa que a xente da casa eu creo que é interesante que o anote, non? Claro, porque mira como queda a pota de limpa, ves? Claro. Porque Queda vai collendo limpa de a todo. cebola, vai collendo Claro, todo. vai Vai collendo imprenando a cebola, sabor. impregna o color e o sabor. E aquí teño unhas patacas a cocer para facer un cremosiño de pataca que vai ser a cama da miña receita, vale? Moi ben. Que pasa? En vez de viño blanco, eu vou utilizar sidra. Oh, Tanto abra para desglasar, non lle bota piñóns, pero botalle sidra, Mercedes. Bueno, tamén está ben. e despois vamos a ir axudándonos da sidra para acelerar un poquinho a cocción. Claro. Moi ben. Vale. Pois Mercedes de Andrade. Andrade.
Antes de sentarte, tencho que preguntar cal das dúas receitas crees que che pode gustar máis. Pero claro, son bastante parecidas as Son dúas, bastante parecidas. Bueno, pois habrá que esperar a ver o sabor do viño e o sabor da sidra que pode marcar a diferencia. Moi ben fiado aí, Moi ben fiado. Pode marcar a diferencia. Pois, Mercedes, por favor, mando ao sofá do sufridor e Vale. depois chamámoste, vale? Un aplauso para Mercedes gracias. Andrade, que está connosco. No voltas co prato. Ai. Estánnos chamando, a ver, vou intentar coller. Ramiro de Cangas, boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, pero onde andas, ó? Pois collesme no medio da ría, camiño a Illa das Cíes. Pero estás no barco. Home, é que ti tamén chamas nun momento, eu estou aquí paseando e vos aí traballando. Tens razón. Oye, chis, claro, ti dame a min a idea de que andas ás luras ou non. Normalmente, non agora, pero andas ás luras. Bueno, ahora as luras non, ahora collemos unha rincha, non Ajá, máis, oh. pero Unha. con 3 kilos de patacas eu penso que seamos todos. Bueno, a canto estás das Cíes, máis ou menos, agora? Bueno, hai pouco vento, pero en media hora estou. Media horiña. Sí, media hora. Máis ou menos o que dura o noso programa. Dache tempo a ir ás Cíes, volver. Sí, bueno, ahora para bañarme non, que hoxe está un pouco tal, pero pasamos a tarde pescando e paseando, claro. Sí. Que guai. Oye, chis, eu teño entendido que normalmente as luras hai moita xente que vai pescar ao porto de noite, non? Sí, claro, as luras as atraen os focos, a luz. Entón, claro, é por iso. A xente ponse no muelle ao lado dun foco. Claro, de paso que van aí, eles pescan, aproveitan as luces do muelle. Ostras, pois non sabía que era porque lle gustaban as luces. Bueno, Sí. contanos como che gustan as tías luras antes de deixarte xa seguir pescando e disfrutando da tarde. Buah, as luras hai dúas maneiras. Ou en su tinta, sabes, nunha Sí. pota como a fan aí en Redondela. Oh, que rico, Sí, que rico. Ou con cebola nunha sartén e unhas patacas fritas de casa. Buah, impresionante, Nos estámoslas intentando encebolar aquí, a ver como nos saen. Pois, como mellor está, pochar ben a cebola, xa me fai a boca a auga, porque despois coa salchiña esta, un pouco de tinta, buah, impresionante. Bueno, pois Ramiro, xa sabes que podes vir cando queiras, chega ben a terra, disfruta das Cíes e trae unhas luras cando veñes por aquí. Bueno, vamos a levar, non sei se colle luras ou rinchas ou... Ou rinchas, Teño o que queiras. dos mariñeiros aquí que están... O que está traballando. Mira o mariñeiro pequeno. Mira, ves, que estaba vendo aí. Moi ben. Pois nada. A seguinte xeración. Pois Vale. a próxima xeración que falta fai. Un bico grande. Venga. Chao. Hasta luego. Hasta luego. Chao. Que maravilla, Que maravilla ver os cativos tamén Menudo cos plan. papás, verdad? Pois sí. Aprendendo a pescar e a continuar co que Eso é sempre moi fixemos, importante. que é moi importante manter as nosas tradicións. Sabes que vou facer mentres tanto, Estefanía? Contarlle cousas a Galicia, porque seguro que Galicia quere saber moitísimas cousas sobre as luras, porque as luras son un molusco bastante curioso. Co seu corpo alongado e pegañento, ollos grandes e a cabeza coroada de tentáculos, estes cefalópodos ben poderían pasar por alienígenas, igual que os seus curmáns, os chocos ou as patas. Pero, ai, que ben nos saben. Xa sexan luras ou luriñas, en bocadillo, guisadas, rebozadas, a prancha ou moi enceboladas como as de Xulio, son un produto moi versátil e saboroso. Tanto que non entendemos como non ten festa propia. Tomade nota, concellos, alcaldes, alcaldesas de Galicia. Mentras tanto, nos animámonos a cociñalas na casa. Sabedes que as nosas receitas onde están? En @voltascoprato. Ali estarán todas penduradas. E falaba con Fanny, e teño que volver a falar con Fanny, porque senón vai pensar que a abandono. Hombre, va a ser. Xamais abandonaría a Estefanía Colmeiro. Ai, a ver, É que agora é o gran momento. o gran momento. Desta receita. O gran momento. O gran momento. Tixola Con aceite moi quente con aceite moi quente e luras e luras para dentro da tixola. para dentro da tixola. Pachán. Metemos as luras na tixola. Cuidado, que saltan. Aí está. Os pasos están ben explicados, Sí. Quedou dúbidas. Sí.
Mira, mira. A ver se retorcen, que se... ¿sabes? Sí, Vanse como tensando, co e vanse calor. retorcendo así un Sabes que pouquinho. parece? Sí. Un concerto de Rosalén, tío Lao. Ou de Rafael. Tamén. Tamén podría ser, Tamén. podría ser. A ver, Bueno, deixamos que, o sea, salteamos o que son as luriñas. baixaches moito a temperatura, botaches moita lura. Enfriou moito, sí. Botou moita lura, errou no seu plantexamento. No, o plantexamento está ben. A verdad. Aquí Na o que falta execución. é lume, Errou a execución. efectivamente. Correcto. Aquí o que falta é lume. Como vai o arroz? O arroz, Non se mira. pode abrir ou sí? Sí, sí. Ah, vale. Hola! Aí facendo chup-chup, suave. Que guai. Porque Sabes isto que non boa se pinta pode dar voltas nin nada, non? No. Co arroz, Hai que deixalo seguramente aí. saibas, o arroz nunca se lle pode dar voltas, excepto que sea para facer un risotto ou así. Efectivamente, arroz cremosos. Claro. Os cremosos, sí. Os cremosos sí, Sí, pero o resto de arroces xamais. efectivamente. Todo é pola cuestión da fécula. Ah, vale. Eu creo que poderíamos de paso tamén repartir cartiños. Para Eu xa creo mesen. Sí. que está ben. Que é Pois unha ben, imos boa alá. Por 50 euriños, con que acompaña Fanny as súas luras? opción. Con arroz pilaf. Arroz. Con arroz. Podemos decir arroz. Con arroz. Y si ya están muy atentos, si quieren decir arroz pilaf, Claro. Pues Xa sería estupendo, maravilloso. sería Con que maravilloso. acompaña Fanny as súas luras? 664 4834 19 con... arroz. Con arroz. Con Esa é a arroz. resposta aos 50 euros deste xoves. Canto fume por aquí. Que maravilla. Sai un montón de fume. Vamos con Xulio Mate, veña. Chamade. Repartimos cartillas. Iscallelura, meu rei. Iscallelura, meu... Cando estabas con Fanny non sonou. Iscallelura, hey. Dios, encantaría... Canta. A mí sí que me encantaría cantar cos heredeiros. Iscallelura, my friend. Son máis do meu rollo, os heredeiros. Sí. Bueno, son un pouco do teu rollo, os heredeiros, Sí, pero eu non canto con eles. É que eu non son cantante nin bailarín. Bueno, eso de que non és cantante... Bueno, mira, xa lle botei aquí as luriñas, cebola, vale? as luriñas, as As cebolas. luriñas, e agora vamos a botar o que nos queda de sidra. Escoitade, Vale. xente da casa, ule moitísimo a sidra, é unha pasada, Claro, ahora vamos Que a deixar rico. un poquinho destapado para que evapore o alcohol e despois tapámolo a lume fuerte sempre, Sí, para é porque lle botaches auga despois. para que me axude a cocer. Claro, para que nos axude a cocer tanto a acabar ca cebola como a acabar ca Boa, luriña. que maravilla. Vale, por outro lado teño aquí as pataquiñas que xa están cocidas, que xa fixen a prueba co tenedor, ves? Sí. Entón vamos a quitar parte da auga e vamos botar un poquinho de nata e vamos triturar. E aquí non sei que me caeu. Non te empañes, Non te empañes. Vale, estás ben? Non te empañes. Que xete, é que temos os fogóns hoxe aquí que... Buah, sí. isto dá... Está toda a máquina, estamos a top, Vale, mira, ves. Vamos Metimos carbón aquí a saco, Hachas, para dentro do lume. Bueno, mira, tapo. Xa se foi o alcohol, entón tapamos aí, que se siga cociñando. Vale. E aquí botamos un poquinho de nata. Un Como ves, poquinho está nada bastante para líquido. o cremoso de pataca, non? Eso é. Guau. Sal e pementa negra moída. E ahora- despois como faz para que non quede como unha sopa? O No, cremoso. vai quedar como unha cremiña. Como unha crema. Eu creo que quede como unha crema de pataca. Pero como consigues? Coño, calculando máis ou menos a agua que lle deixas. É que aí hai moito líquido. Pero que eu quero que quede cremosa. Pero cremoso non é sopa. É unha crema. Xa, pero non é sopa. Claro, pero non é A unha sopa é- pomada, é unha crema. Pero a sopa é moi líquida. Pero Esa é moi líquida. E a crema é moi líquida tamén. Bueno, a crema... Pero varme dicir a min como é unha crema, cañotas. Sei como é unha crema. Isto é... Parece que che está dando un ictus. Unha crema, así. Non. Bueno, ti eso de Karate Kid, ese parece Karate Kid. Son Bueno, Jackie Chan. bono triturar, vale? Walker, Que Ranger ti, de Texas. que xa parece que le vamos casados vintanos, que xa discutes por discutir. Porque me gusta. Cago na leche. A ver, cañotas. Porque me gusta. Bueno, vas bater, Bueno, ahora por vou veña, triturar. marcho, que vai facer ruido. Marcho con Estefanía, bato que queiras, fai ruido, bato que É queiras. que eu agora quero flambexar. Oh! Claro, Vamos a flambexar? sí. É o momento... Como que vamos? Bueno, vas. Veña. É o meu momento Toma. favorito. No, dalle ti que eu non me atrevo, Señoras e señores, por favor, baixamos luces porque imos flambexar no Voltas co Prato. Gracias, compañeros e compañeiras. E con que vamos a flambexar? Con coñá. Moi ben. Vamos. Atención. Imos alá. O gran momento. Flambexamos no Voltas co Prato. Estamos prendendo lume en directo na televisión de Galicia. Buah, pouco flambexou eso, Dalle outra vez. Está afogado co líquido. Está afogado. Está afogado. My friend, Iscallelura, meu rei.
Piscalle a luz. Bueno, e agora que xa falan show, Entre a música, as luces e todo, parece que estou en certo local santiagués ás 6 da mañá, Verdad? Me gusta. Gracias, ti compañeros, seguro polas que ese luces. tipo de sitios non os frecuentas. No, Nah. En tempos, agora En non. tempos, agora non. Agora non. Ahora xa madurache. Claro, eu agora Estás noutra etapa da tua vida, claro. Claro, adestro, Claro. póñeme en forma. Efectivamente. Veña, imos a Vigo. José de Vigo, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bien, bien. A ver, Mal tempo, pero bueno. Bueno, mal tempo, a ver, mal tempo. Bueno, está nublado. José, mal tempo en Vigo. No, nublado. Vale, porque eu son do interior e sei o que é o mal tempo, Sí. Podo te asegurar que sei o que é o mal tempo. Si no, xa sei para ir por norte mal tempo. Sí. Por norte, para o centro, cando dá palo, aí. Oiches, contanos, eres de comer luras, ti? Home, vaya, si me gusta. E como che gustan? De calquer maneira. Eso. Eu tiña un sogro que pescaba moitas. Sí? Sí, bueno, E como es pescaba no Porto? pescaba aquí polo mar, por as cíes, por aquí, por la ría. Ostras. Sí. Estou falando fai de 10 ou 15 anos. Claro. Ostras, que pasaba, Como molaba, era unha actividade boa. Para fazer cacativada, sabes? Era unha Coa gamela remos. Oh, que bonito. Bueno, pues vamos alá. Por 50 euriños, con que acompaña Fanny as súas luras? Con arroz pilá. Oh, dixos dous, un aplauso. Que guai. Un aplauso. Vale. Bueno, pois, José, xa sabes que tens que vir de convidado. Un día, por saber o de arroz pilaf, tens que vir xa de convidado. Sí. É obligatorio. Moi ben. Tens que vir un día. Bueno, un bico moi grande, grazas por chamar, vale? Gracias a ti. Veña, Gracias. hasta loguiño. Chao, hasta loguiño. Xente de Vigo, xente maravillosa. A ver, Mira o guixiño como recende. Aquí, como guisa. Como fai chup. Sí. Os guisos é que queren eso. Sí. Ai, que A rico. lume a modiño Que rico. e guisando. Bueno, E co caldiño, co propio caldo que soltaban as luriñas, as verduras. E, bueno, hai que recordar que tamén leva viño. Leva o viño, levaba tamén, botache tamén un folla de loureiro. E tamén lle botei unha guindilla pequena para darlle aí un toque picante, efectivamente, un airiño. Un foguetediño. Hai un Bien. foguete, Vale, efectivamente. Sí, E moi aquí ben. teño xa o arroz que está a pique O xa arroz está xa de terminar a cocción. preparadísima. De feito, bueno, probar. Vale probar. Home, a ver se está ben de sal. Vai no probar ela mesma. No, quero que o probe ela mesma. A ver, Sí, porque eu do teu criterio xa non sei, porque Non me invites. eu escoiteite aí como o teu criterio sobre o cremoso e tampouco me convenciche. Entón, vou probar eu o arroz. Queres que me volva a meter contigo? No, é que mira, Por certo. é que esa é a textura dun... Vale, eso é un cremoso. Claro. Eso é un cremoso. Está ben. O sea, vamos a enseñar á xente da casa. De verdad, eso é un cremoso. Pero Vale. é que fai un momento decías que era Está unha ben. sopa. No. Eu o que dixen é que levaba moita agua e que podía ser unha sopa. Cremoso é, pero é puré ou é sopa? É cremoso. É cremoso. Dámosle unha volta aí. Veña, vamos probar o de Estefanía. Que, como está? Que rico. Fixache ti que vas a decir. Querelo probar? Non. No, a ver. A ver, proba. Un pouquiño. A ver, quédalle tempo de Que cocción, queime. Non me digas ahora que está duro porque ainda lle queda tempo. O que igual Pero non tes queda que tempo de percibir o programa. sabor. O sea, ainda está duro porque lle queda cocción, non? Bueno, Pero quedanlle vamos ver o 4 sabor. minutiños. A ver se me chega o tempo. Ah, perdín un dente. Está como unha pedra. Bueno, eso será É porque broma. Oh, pero sí que lle queda un montón o sabor. Oh, percíbelo. o sabor da cebola, sí, do viño. Ahora voulle quitar xa o Moi ben, o loureiro. Gústame o arroz pilaf, Gústame o arroz pilaf. Vamos con Xulio Mato, a ver como vai a súa cidriña, o Moi seu ben, mira. cremoso. Xa prácticamente está, mira. Pues, o meu non sei exactamente como queda o de Fanny, pero eu o que quero un guiso sequiño. Por eso ahora necesito que me reduza de todo. Ainda máis, non? Eso. Sabes que hoxe conseguiches unha cousa que é moi difícil de conseguir.
que é asustar aos nosos compañeros os cámaras. Por qué? Porque se botan para atrás hoxe en vez de vir para diante. No, sabes por qué? Porque hai moito vapor, Claro, está tapado e destapar, empaña ya a cámara. ¿Sí o no? Claro, correcto, é así, é así. Hai que explicarcho todo, Sí. Yo sé. Entonces, Bueno, mira, ves, bótense para atrás. Aí ves como vai, vale? Mira, enfocamos aí. Mira. Espera, damos para atrás. Ahora xa marchou. Xa marchou, aí está. Aí está, mira que Aí está, maravilla. mira como está, Canto tempo estuvo aí eso refogando? O tempo que durou o programa. Todo. Aquí non hai trampa, Non fixeches trampa ninguna. Ningunha. Ninguna maxia televisiva. Sí que é certo que a cebola, se a temos pochada de antes, Sí. queda moito máis melosa e moito máis agradecida, pero dixen, como xe tiñamos un poquinho máis de tempo, dixen, Viñaste arriba. vinme arriba e a ver se despois non vou para baixo. Por outro lado, probache las luras. aquí teño un poquinho de perexil, aceite e un poquinho de tomate, que vai ser para darlle un toque de frescor ao noso guisiño, vale? Qué rico. Qué rico. Un poquinho de sal e nada máis. Que pasa? Nada, que estaba falando Fanny. É que escoitei a Digo, Fanny si dicir, probaches probache las las luras. luras. Non sei por que dicir. Probaches as luras. De duras? Sí, a ver como está. No, tan duras. A ver, próbate as Uy, túas, como están as túas luras. espera. Non me metes presión a mí, Espera, a ver que pasa aquí. A ver se están ben as luras de Xulio ou non, porque Vamos a Estefanía ver. aquí solta a bomba e sigue ca súa. Non están perfectas. Están perfectas. Al dente. A ver, dame tiráchelo, é unha pena. Que é unha? Home, claro, quería probarla. O mellor de todo é que eu creo que as de Estefanía están duras. En serio, as luras de Estefanía van a estar As miñas están al dente. É que levas masticando nela 3 horas, Toma. Levas masticando nela, estás dando... Porque están deliciosas, cañotas. Mercedes, prepárate. Mercedes, xa podes ter dentadura boa, Están Bueno, deliciosas. esto sabes que lle falta un poquinho de sal. Eu decía No, pero estas están ben. a o sea, a Xulio para que rectificase de sal. Gracias, cañotas. Non me contes películas, Estefanía, están Ves, duras. é que estaban sosas. Eu vía que esas luras lle faltaba algo. Vou falar con Mercedes, vou deixar estes dous aquí discutir. Veña, Xa me... vamos a hablar. Pero bueno, metíxeme presión. Díxela aí discutir. Iscallelura, meu rei. Iscallelura, my friend. Iscallelura, hey. Ti conoces os Heredeiros? Sí, sí. Bueno, concertazos, Sí, cantaron canto que non chove. Que non cantas ti, pues diría, non cantes, non, se canta un chove. Non canto eu que Eu non tampouco. chove. Eu xa canto bastante. Bueno. De feito, cada vez que saio, está nublado. Pois hoxe cantaba moito sol, cando entrei eu. Cando entraches. Sí, a ver a salir. Espero a salir. Esperemos. Como ves as luriñas que estamos facendo? A ver. As vexo ben, esperemos que non me toque a guindilla, que non me gusta nada o picante. Bueno, Pero Estefanía bueno, ainda no, por... No, Estefanía no. vai moi ben. Ten o arroz duro, as luras duras, picante nas luras. Bueno, Todo- pero a mellor todo- despois o todo consumo ganancia. está todo ben. Todo gañante. No, vexo complicado, Tamén xe teño que decir que eu hai anos tamén iba ao porto a pescar as luras. Ah, sí? Sí, cos meus fillos e o meu marido. Pasábamos pipa ali. Pescan sacana, non? Claro, e cunha rapala pequeniña. De que non pescáramos moito, pasábamos. Eu sei que, porque eu fun algunha vez, eu sei que tiras, o sea, teño amigos que pescan, e van como despaciño, non? Claro, Recollendo, claro. recollendo despaciño. E cando se colles a lura ten cuidado porque despois che bota a tinta que te pode poñer. Ah, claro, é verdad, porque además botan moitísima tinta, non? Moitísima tinta, sí. Ai, as luriñas, que ricas Sí, están. que ricas. Son bonitas, de verdad. A mí parece Sí. un bicho bonito. Sí, Que a xente a veces mira para ele e digo, no, pues a mí parece En bonito. bocadillo ainda está mellor. Oh, de verdad, Poderíamos facer un programa un día que sea os mellores bocadillos do mundo. Ui, podríamos. E facer só Pero de bocatas. nun programa solo creo que non collerían os bocatas vos que hai. Que aquí xa fixemos de luras unha vez, bocata, pero a mí gustaríame facer os mellores bocatas da gastronomía galega. Para o meu marido o mellor é o de patacas fritidas. Esa non o esperaba, esa non o esperaba. É o mellor, di que É o- está é o que máis lle buísimo. gusta. Sí, o que máis lle gusta. Bueno, Mercedes, pois non che queda nada xa Bueno, para probar, vale. Estás ben? Sí, perfecto, estou deseando xa. Vale. Espero non trabucarme coa túa orixe. Espero que, oye, que ahora que xa aprendas. Senón, que fodes desterrado? No, que va, xa vin dúas veces, a ver, unha terceira, unha cuarta, eu pero... tiña esperanza de ir dalo pregón á túa parroquia, pero Sí, se non sí. sei nin a parroquia que é, Nada. se non sei nin que é entrar... Ti non te Ti non... De Xulio, terei que ir eu. Nada, podedes vir os tres sin problema Vale, ningún. maravilloso. Pois deixo-te aquí en 2 minutos chamo, vale? Moi ben, vale. Aplauso para Mercedes de Andrade, que está con nós, con a volta ao prato. Vamos con Xulio Mato, ven. Epa. Ah, Bueno, Xulio, pues mira. Xulio, si pode, mete aí o hat para ir ao pregón. Eu que fa falta. Eche listo, eche Bueno, listo. mira, A ver, oh, cremosiña de pataca, vale? a sopa moi ben. La sopa moi ben, verdad? Gracias, moi ben, gracias. No, Ahora vamos no, a que ir guai. poniendo por aquí Sí que ten unha textura as super patitas. cremosina,
Claro. Pódelo probar, que está moi bo, Mira. A ver, hoxe estades me dando a probar todo. Home, claro, é que estás moi flaco, cañotas. Por que estás tan generoso? Está acabando o verán. A ver como está isto, Atención, Galicia! Aí que está boa. Está rico, non? Bueno, mira, entón aquí ponemos... Isto vai ser como unha boa ración, Poñemos aquí os calamariños, as luriñas, perdón, poñemoslle un poquinho de verde. E agora vamos rematar con este tomatiño que che dixen que teñamos aquí con aceite. Que facemoslle así unha alegría. Pois, señoras e señores, que lle dá señores, colorciño e frescura. Esta é a maravilla gastronómica de luras enceboladas que acaba de facer Don Xulio Mato. Un aplauso por él. Vamos con Estefanía Colmeiro. Estefanía, sabes que... Dime, me quedan de cañotas. probar as túas luras? Sí. E teño medo que me salte outro dente, como co arroz. Entonces non as probes. Entonces non as probes. Ou nos probar, que Queres saibas. probar a salsa? Sí, quero probarlo Sí. todo. Quero probarlo todo. Sí. Non me... Eu quería probar a lura e disme, queres probar a salsa? Colle unha cullera ali na mesa de Sí, que Xulio, teño que eu non teño aquí ninguna limpa. Este. A ver, eu vou probar unha lura, Colle unha pequeniña. Colle unha pequena, dime. No, digo para que non enchas moito a boca, cañotas. Claro. Ahora tes que seguir presentando. Para que Non esté te cocida. esquenzas, claro. Para que esté A cocida, ver, ¿verdad? bueno, que sepa que este cocida, é certo. Aquí cada un. Qué delicia, verdade? Que delicia. Está bo. Mira, para bo, deixarte a ti bo. sin palabras... Está bo. No, probei a lura e está boa, está cocida, Sí? Está ben, sí, está ben. Bueno, chegou o momento de chamar a nosa convidada que veña, por favor, Mercedes de Andrade a probar no Voltas co Prato. Un aplauso para ela. E aí estades vendo o prato de Estefanía Colmeiro. Mercedes, Non lle por favor, demos colócate aplauso. aí. O prato de Estefanía Colmeiro, para que ainda non o pedín, pero pido tamén un fortísimo aplauso, porque é maravilloso. Vamos alá. 50 euros en xogo. Mercedes, podes ir probando, vale? Vale. Valle dando, e nós, mentras tanto, vamos repartindo cartiños. Con que verdura acompaña Xulio Mato as súas luras? Con cebola. Cebola. Eso mola, cando poñen LTS. Sí, En cebola. algún restaurante que é leituga, tomate, cebola. LTS, é verdade. Sí, na costa hai moitos sitios que o poñen. A LTS. Pois con que verdura acompaña Xulio as súas luras? Con cebola. 664 483 419, chamado a Voltas co Prato, porque temos 50 euros en xogo. E xa está a xente chamando, Que maravilla. Imos a Verín. Javier, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Fenomenal. Con calor. No, é que aí sí, A tixola de Galicia, Verín, Aí. A pota de Galicia. Oiches, Javier, coñeces a unha tal Begoña Vázquez? Como non vou coñecer? Ya. É unha gran estrela de Verín. Sí, bueno, a ver. Estrela e tamén de Televisión de Galicia, Tamén, pero de Verín vai antes. Tes razón. Bueno, mandámoslle un bico que non está hoxe connosco, pero virá a semana que ven. A ver, Javier, por 50 euros, con que verdura acompaña Xulio as súas luras? Con cebola. Moi ben, 50 euros que marchan para Verín. Oiches, non vos cozades tanto como as cebolas de Xulio hoxe, Vale. Vale. Veña, un bico saúdo. grande. Chao. Chao. Hasta loguiño. Chao. Ai, Mercedes, que? Como estaban? Pois estaban moi ricas as dúas. Se te vía moi lanzada. Non iba a decir o heredito. Estaban Iba a moi decir ricas as dúas. que o picante non me gusta moito. Bueno, pois vamos alá. Pero eso é personal. Bueno. E que llevo todo picante? Claro, a vida é así. Hoxe temos luras enceboladas de Xulio Mato e ese guiso de luras que fixo a nosa queridísima Estefanía Colmeiro co arroz pilaf. Así que, Mercedes de Andrade, imos aló. Quen gañou a Voltas co Prato o día de hoxe? Están os dous moi bons, pero me gusta máis o de Xulio. Don Xulio Mato! Aí está!